Este miércoles 15 de julio, la Asociación Sustinea, en colaboración con Sociedade Galega de Historia Natural y el Ateneo de Ourense, guiarán una ruta de introducción al conocimiento de las zonas verdes y árboles presentes en el entorno urbano de la ciudad. Esta marcha, de una extensión aproximada de unos 2,5 kilómetros y sin dificultades técnicas, está dirigida a personas interesadas en conocer el patrimonio arbóreo y, en muchos casos, escondido y desconocido. O obxectivo é dar visibilidade ao patrimonio natural que temos e reivindicar o seu valor, non? Entón, esta é unha actividade, a ruta de mañá, que o que pretende facer permitir un espazo de reflexión ao redor do árbore, da súa xestión e das áreas verdes onde habitan. Todo nace a partir, o proxecto Son Árbore e máis é un ciclo de distintas actividades, xa fixemos unha con rapaces, os roteiros, faremos charlas, bueno, etc. A principal actividade é unha exposición que se fará a mediados de novembro deste ano no Liceo. Durante la actividad, de aproximadamente 2 horas de duración, se hablará sobre la importancia del arbolado urbano, además de su rol dentro de las ciudades. Esta ruta es parte del ciclo Son Árbore, un proyecto que nace de la colaboración de Sociedade Galega de Historia Natural, Sustinea y Ateneo de Ourense, para concienciar sobre la importancia del arbolado y promover un mayor conocimiento, respeto y protección. Esta árbore non só é centenaria, senón que está catalogada como árbore senlleira, está dentro dos catálogos de árbores senlleiras de Galicia, que é un decreto que da Xunta, penso que era de 2017, o sea que é un árbore protexida. Que non soamente pola súa longevidade, senón que tamén é polo porte, a altura, a morfoloxía que ten, non? Bueno, dentro da actividade o que pretendemos é unha ruta especial, como os dixen. Hai unha serie de paradas, a través do móvil faremos unha enquisa. Entón, é unha enquisa en movimento, non? Entón, en unha desas paradas pararemos aquí e faremos unha pregunta que tampouco quero dicir, pero bueno, a idea é reflexionar sobre como podemos convivir co patrimonio natural. Si las especies plantadas son las adecuadas, la temperatura puede llegar a descender entre un 20 y un 40%. Los árboles pueden reducir unos 10 grados la temperatura mediante la evapotranspiración, captando CO2 y emitiendo vapor de agua. Además, nos proporcionan más zonas de sombra, ayudan a limpiar el aire y hacen las ciudades lugares más agradables, especialmente en casos como el de Ourense, en donde soportamos altas temperaturas a lo largo de al menos 3 o 4 meses.